Imaxinas un hospital no que ti, paciente, ti, profesional sanitario, ti, empresaria, propós, opinas, experimentas, decides. Nós, sí. E gustounos tanto imaxinalo que xa o fixemos realidade. A ala experimental do Complexo Hospitalario Universitario de Ourense é o primeiro centro da rede galega de Living Labs. Con esta iniciativa, o Servizo Galego de Saúde crea a oportunidade para que pacientes, profesionais sanitarios e empresas biomédicas compartan coñecemento e deseñen, experimenten e avalíen xuntos as solucións máis innovadoras para necesidades reais. Aquí os pacientes somos os protagonistas do proceso de innovación aberta. Profesionais da saúde e pacientes colaboran coa administración e coa industria do sector sanitario para deseñar a sanidade do futuro, co-creando produtos e servizos máis accesibles, confortables, eficientes e seguros. Este primeiro Living Lab conta con salas de terapias onde se desenvolven proxectos para testar a eficacia de solucións baseadas no uso de novas tecnoloxías, comparando a súa efectividade en relación coas convencionais. As 15 habitacións permiten testar continuamente a experiencia dos pacientes ingresados e a súa resposta ante fórmulas innovadoras para abordar doenzas relacionadas co envellecemento. A estes espazos únense contornas nas que os efectos das terapias clínicas se enriquecen mediante enfoques alternativos. Ourense é o punto de partida idóneo da rede galega de Living Labs en saúde. A súa pirámide poboacional actual é xa a prevista para 2050 en toda Europa. As solucións pro envellecemento saudable que saian daqui serán un referente a nivel internacional. O Living Lab é o lugar idóneo para as empresas e centros de coñecemento que temos unha idea innovadora no sector sanitario. Isto é así, porque o Living Lab non só ofrece unha conexión directa coas necesidades do paciente e do sistema de saúde nun escenario real, senón que permite desenvolver e escalar solucións e funciona como unha lanzadeira cara ao mercado. O resto dos hospitais galegos e os centros de saúde seguirán este mesmo modelo. Un modelo no que os pacientes, os profesionais, a industria e a Xunta de Galicia camiñan xuntos cara á sanidade do futuro.